O Charlie, que tempo que non che pregunto, lista, escribiu onte un chío que di Aguirre lo deja, como los suaves. Eu discrepo, xa de entrada. Aguirre xa leva, deixou un par de veces antes, e volveu. Pois claro, como los suaves. A los suaves nunca o dixeron. Deixaron unha vez, ainda nos quedan deixaron 2 veces máis. O tú que pensas? Que isto non che como empeza, sino como... Pero habrá regreso. Imos falar de Marillion, Non che presta, non, Charlie. Bueno, estamos traballando Non che niso, presta esta aparación. Estamos traballando niso. Non. Pero bueno, non hai que perder a esperanza, Aguirre. Quero dicir que digo con suaves, non hai que perder a esperanza porque, bueno, posiblemente haya boas noticias para moita xente e malas para unhas poucas, ¿no? Para competencia. Sempre serán boas noticias. Pero bueno, de alguna maneira tes unha primicia. Que non nos íbamos por aí, Sí, pero van regresar. Tes unha primicia. Xa dixen bastante. Vale, de acordo. Por lo menos hai un concerto pendente. Todo o que digan despois os demás medios de comunicación, isto xa é demais. Especulación. Yo dixen eu, e xa está. Vale, pero quedámonos con iso, non hai esperanza. Sí, pero moitas. Posibilidades e moitas posibilidades. Ben, Alegrámonos moito. bos días, que